Boas noites, aquí estamos un xoves máis. A ver, que quito isto para non berrar como unha tola, como sempre. Que tal? Boas noites, Amoura Bella, xa te vin por aí saudando. Que tal todos? Boas noites, Fer. Bueno, hoxe creo que ata comezo un pouquiño antes de tempo. Vamos ir esperando que vai chegando a xente, un pouquiño, así, 1 minuto ou 2 minutos de rigor. Ainda que creo que estamos todos os importantes. Porque que me apetecíame moitísimo este directo, non cando se fixo a proposta daba algo de pereza, pero a verdade é que é un tema moi bonito. E reconectei outra vez coa maternidade cemiterial, que me falta un pouco, porque como non saio tanto a fotografar como antes, teño moitas fotografías que recuperar, moitos sitios aos que volver. Entón, estás a cargar tamén o PowerPoint, porque tiño un PowerPoint porque rechiño. Tampouco pensedes, bueno, porque recho, tampouco pensedes que puxen aí moitas cousas espectaculares, porque hai un problema. Pero xa vos conto agora. Bueno, estaredes vos a preguntar, os que non sodes instruídos na materia, a que nos referimos cando falamos de botánica funeraria. Entonces, botánica funeraria sería o estudio de todas as especies vegetais que aparecen nos ritos fúnebres e nos cemiterios e que teñen que ver tanto cos momentos previos ao falecemento, a preparación do cadáver, o sepelio e despois a memoria do defunto, non? A conservación da memoria do defunto, por así decirlo. Pasa que normalmente tendemos a acotar máis e a referirnos máis ben a todas aquelas especies vegetais que imos a encontrar no cemiterio, tanto plantadas, vivas, como empregadas de xeito simbólico nas lápidas, nas sepulturas, na arte funeraria en xeral. Por arte funeraria en xeral, deberíamos entendernos o monumento funerario, senón todo aquilo que acompaña tamén o momento do ritual funerario e o loito posterior, é dicir, a xoiería de loito, que imos ver tamén, e outra serie de obras. Entón, é un campo moi extenso que abarcaría, pois, por exemplo, dende as plantas que se utilizan para o embalsamamento, non? Os bálsamos das momias exipcias, siríacas, bueno, pues, todo este tipo de plantas que interveñen na conservación do cadáver e tamén no enmascaramento de certos cheiros. E despois, pois, todas as plantas xa vencelladas a un tipo ritual e, por suposto, iso, o simbólico. Entón, é moi extenso e tamén hai que unir a iso que o meu campo, a botánica non é. O meu é a arte. Pero, bueno, iso non impide que poida recoñecer certas especies vegetais e que coñeza o seu uso simbólico. Así que, pois, nada, creo que xa se cargou o PowerPoint e xa podemos ir entrando no tema. Vou tomar un pouco de auga. Eu xa empezaba así, tolo. É verdade que non puxen así ninguna diapositiva de introducción. Bueno, por onde comezar por este tema tan extenso? A verdade é que tratados de botánica funeraria existen. Un dos máis importantes e un dos máis coñecidos en España é o de Baralati Felguera, que se publica a finais do século XIX, se non lembro mal, é un libro que contempla tanto o uso simbólico do vegetal dentro da arquitectura do cemiterio como o uso simbólico xa na arte funeraria e nas ofrendas. E é moi peculiar, ten cousas peculiares de Baralat, ou porque é alguén, a persoa que o escribe, o autor, é alguén que é crente.
E iso fai que o uso simbólico que aconsella de certas especies sexa diferente, como el mesmo afirma dentro do tratado, daqueles que el chama simbolistas escépticos, vale? Estes simbolistas escépticos para Baralat, por exemplo, utilizarían só especies que fan referencia á morte e final da vida, é dicir, sobre todo especies venenosas. Baralat o que aconsella é utilizar especies que teñan un significado trascendental, que den esperanza e que sirvan un pouquiño de consolo ás persoas que visitan o cemiterio, non? Entón, faime bastante gracia, bastante interesante esta afirmación tan severa que fai Baralat de que hai simbolistas escépticos que empregan de maneira moi reducida, non, o significado das plantas. É curioso. Unha das afirmacións tamén máis afirmacións firmes de Baralat é que dentro do cemiterio deben predominar dúas cores. Unha é o branco do mármor e a outra é o verde. E dentro do verde, o verde escuro. Porque o verde vibrante non fai como referencia á alegría. Sen embargo, o cemiterio é un sitio de reflexión e de memoria e para el é máis acorde o verde escuro. Polo tanto, vai a recomendar plantas que teñan unhas follas tendentes ao verde escuro. E isto trae tamén algúns problemas, como imos ver. E desaconsella o uso do negro, por certo. O negro que agora está tan de moda nas lápidas dos cemiterios, non sei se adoitades visitar, se ides agora nestas datas, que sei que moitos ides ir, fixadevos como as lápidas máis modernas normalmente son de cor negra, non? Baralat desaconsellaba totalmente o negro e o negro tamén se desaconsella noutros tratados sobre arquitectura cemiterial no resto de Europa, pero hai unha diferencia interesante que respecto ao uso do verde escuro e verde claro, por exemplo. Porque, claro, seguides mata aí, non? Dúbidas, preguntas, porque estou me enredando como se me acabara de meter nunha selva escura, como cando Dante se perdeu na súa vida antes de comezar os seus ao inferno. Bueno, entonces, eu tiña preparado, eu esperaba comezar falando das plantas, sobre todo árbores. A Moura Bella que di que me sigue ben. Vale, pois continuamos. Tiña pensado comezar por onde imos a comezar, que é polas plantas, polas árbores que podemos atopar no cemiterio, pero non son as lápidas, senón as árbores plantadas, non? Entón, todo o mundo estará a pensar agora mesmo que hai unha árbore raíña, sobre todo na vertente mediterránea, que é o ciprés. Efectivamente, é a árbore favorita, por exemplo, deste tratadista de que vos falei, que é Baralat. Por varios motivos. Primeiro, porque ten unha folla perenne. Ela aconsella, sobre todo, empregar árbores de folla perenne porque transmiten unha idea de inmortalidade. Tamén hai unha idea de salubridade do chan, vale? Porque se busca pois, que os cemiterios sexan lugares aireados, que non haxa moita acumulación de materia orgánica, porque obviamente vai a recibir unha carga especial de materia orgánica, e que non interrumpan a circulación do vento coas polas, por exemplo. Entón, o ciprés é moi adecuado porque crece verticalmente. Entón, transmite unha idea de eternidade, de inmortalidade. Crece verticalmente, logo non interrompe o paso do aire e as súas sombras son alongadas e non moi espesas, logo tamén dá a oportunidade de que haxa máis superficie, que lle dé o sol, que se seque antes, que non se acumule moita humidade. E despois hai unha idea moi interesante, non sei exactamente, non sae de Baralat, non sei exactamente onde sae, repítese moito, pero ninguén dá o dato, que hai como unha crenza de que o ciprés
é como unha especie de frecha ou lingua de lume cara ao ceo, non? Que de alguna maneira proxectaría as almas cara ao ceo. Esta idea de verticalidade, de elevación cara ao ceo, que sería propicia tamén para as almas. E, por suposto, o ciprés xa dende antigo se utilizou en rituales funerarios. Creo que os romanos se poñían, non sei se era ciprés ou enebro, xenebreiro, ou ambas as dúas, ou pino, dependendo. Hai debates entre os autores, ás veces están un pouco farragosos, uns dicen unha cousa, outros din outra, pero, bueno, empregarían ramas verdes de especie perenne, pino, ciprés ou xenebreiro, para poñer nas portas, indicando que naquela casa había difunto. E parece ser que tamén nalgúns fragmentos do Quixote se describen procesións funerarias nas que as persoas van coroadas de pino, non? Entón, esta asociación deste tipo de árbores ao ambiente funerario xa ven de antigo e non é nada alleo á vertente mediterránea. É algo incuestionable. Ninguén vai a un cemiterio nin agora, nin daquela, nin antes, e se pregunta por que hai aí un ciprés, non? Se non recordo mal, está tamén nas Metamorfosis a idea de Cipariso, non? Cipariso era un amante de Apolo, bueno, Apolo estaba enamorado del, Cipariso, Apolo regaloulle un cervo. Ás veces líome con algunhas metamorfoses. Si Apolo regaloulle un cervo, ele era cazador, e un día sen querer disparoulle unha flecha ao cervo. E Cipariso puxose tan triste pola morte accidental do cervo que Apolo apiadouse dele e converteuno en ciprés, vale? Entón, tamén sería unha árbore asociada tamén ao lamento pola morte dun ser querido, dun regalo do amado. Entón, a explicación mitolóxica estaría tamén aí. En canto que vos contei da cor verde oscura, aí tamén, bueno, agora sí, podo meter o PowerPoint, porque imos entrar no tema. Bueno, entre estas árbores tamén está a oliveira, por certo, que formou parte de moitos adros de igrexa. O seu vínculo co funerario non o teño exactamente claro, é dicir, é unha árbore que está tan presente en tantos momentos dos rituais diarios aos deuses na vertente mediterránea que por que non vai a estar no ritual funerario. O ciprés que se recomenda debe ser a variedade estricta. Vale, gracias. Sí, a vertical. Que eu coas variedades pérdome, pero menos mal que estás ti por aquí, así axudasnos un pouco. Entón, por exemplo, en Galicia, no cemiterio de Iria Flavia, non? Pois hai unha tumba dunha persoa ben famosa que descansa debaixo dunha oliveira, que é precisamente Camilo José Cela, non? Pois, ata o día de hoxe, a oliveira que presidiu moitos adros de igrexa, pois tamén foi acompañante dos defuntos. E, por suposto, cando atopamos nunha lápida, ás veces imos atopala no peteiro dunha pomba, facendo referencia á alianza de Deus cos homes, non? E, polo tanto, tamén á paz, ao descanso eterno e ao descanso en Deus. Esa sería a idea. Está unha lápida moi interesante, roubeina por aí, do grupo de Necroturismo España. Sei que me deixan, a canlla roubei, sei que me deixa. É unha lápida moi interesante porque aquí temos varias especies vegetais, a oliveira no peteiro da pomba, a rosa, da que falaremos máis tarde, os nardos lirios, que son símbolo da pureza, e a hedra. A hedra tamén é unha especie que non a puxen a parte, así que podo falar dela agora. A hedra tamén é unha especie vinculada especialmente á simboloxía funeraria. No século XIX, na linguaxe das flores, que foi unha
un libro e un tipo de tratado moi espallado nesa época, entón tivo repercusión moitísimo tamén na maneira en que se representan as especies vexetais na arte funeraria. A hedra simboliza o abrazo eterno da amizade. Hai quen a ve de maneira negativa porque as hedras no seu abrazo degradan os muros e hai quen o ve no seu lado positivo con esta idea de verdor e de abrazo eterno e, por tanto, tamén de recordo eterno. Así que é unha especie amplísimamente utilizada dende moi antigo tamén na arte funeraria e tamén porque as tumbas abandonadas adoitan cubrirse de hedra, non? Entón, parece que é como o amparo dos defuntos, non? O manto dos defuntos, de algún xeito. E, se non lembro mal, nas antestéridas, nas festas que os gregos adicaban ao Dionisio dos lagos, ao Dionisio de fora das urbes, cando se abrían as novas barricas de viño, facíanse procesións nas que se iba a buscar a Dionisio, se invitaba a Dionisio a probar a nova remesa de viño e as persoas que participaban nestas procesións iban coroados de hedra e en sí a hedra adoita coroar a cabeza de Dionisio. Nestas antestéridas, de feito, tamén se invitaba ás almas dos defuntos, dos antepasados ou dos ancestros. Que fermosas están con hedras a moura bella, como teño a cabeza. Sí. E, bueno, hai certo vínculo tamén desta hedra coas antestéridas, que son unha festa como funeraria, pero alegre, donde o viño novo se lle dá a probar ao deus do viño, pero tamén non só aos veciños, senón tamén aos ancestros, non? É unha festa que ás veces falase dela como con carácter funerario, porque ten rasgos funerarios, pero é alegre por outro lado. Entón, sabes moi pouco dela, en realidade, pero o que podemos decir é que aí estaba invitado todo Dionisio a probar o viño novo. É bastante interesante. O gallar poder saber máis das antestéridas. O que pasa é que os datos son os que son. O loureiro, por suposto, que creo eu que non fai falta contar o mito de Dafne e Apolo, amplamente utilizado tamén nos rituais. A oliveira e o loureiro utilizábanse tamén para facer, para saumar, non? Queimábanse nos altares dos deuses. De feito, dice que moitas destas plantas que se queimaban nos altares dos deuses tamén propiciaban as visións, porque cheirar eses perfumes alteraba de certa maneira a consciencia. Eu non coñezo exactamente os componentes químicos, a moura bella leva contado moito en Facebook sobre iso. Teño cousas guardadas, pero non acabo de lembrar todas as cousas químicas. É un mundo tan amplo, tan interesante. E, bueno, iso, dende antigo, coroaba as cabezas dos deuses, coroaba as cabezas dos poetas, daqueles que gañaban os concursos poéticos, dos deportistas, e hoxe en día seres utilizando a coroa de loureiro para homenaxear a persoas relevantes, non? Entón, eu estive buscando por aí no panteón de ilustres de Galicia, que especies vexetais teríamos polas tumbas. Non atopei moitas, pero sí que atopei estas coroas de loureiro. Esta é a de Alfredo Brañas. Na mesma foto estaba tamén a de Sorei, que tamén tiña unha coroa. Entón, por suposto, tamén emprégase no monumento funerario en forma pétrea. Normalmente aparece en forma de coroa tamén unida a outras plantas. Este é o de José García Barbón, que está no cemiterio de Pereiró, en Vigo, e aí arriba vedes que hai como unha coroa
unha parte é unha rama de loureiro e outra rama é unha rama de palmeira. A palma utilízase moitísimo, non só pola referencia ao triunfo da fe, a través dos mártires. Os mártires, sabes que recoñécense por levar unha palma na man como símbolo do martirio e de triunfo da fe sobre a morte. E aquí neste Panteón de García Barbón pois atopámolas combinadas. Entón, tamén se atopa desta maneira. E, por suposto, tamén de maneira decorativa, este é un panteón que non din con quen, non sei exactamente de a que familia pertence, porque esta foto saquei na eu no cemiterio de Montjuic. Entre as fotos que perdín tal, pois non atopo a placa onde poño o nome da familia, pero aí vedes que no frontal hai unha especie vegetal que probablemente sexa loureiro, e normalmente é loureiro femia, porque aparece coas boliñas. Tamén poderíamos dicir que igual é unha oliveira moi esquematizada ou tal, non sei. Normalmente tendería a pensar que é loureiro polo tamaño das follas e a disposición. O mirto tamén é unha planta que se utilizou en ámbito funerario, tamén aparece ás veces na arte funeraria, pero, bueno, é un pouquiño difícil de identificar, non? Todas estas plantas, ao final, cando se esquematizan, pois quedan parecidas, entonces é un pouco raro. Bueno, esas serían 3 das máis importantes, 4 das máis importantes que fan referencia á eternidade, ao verdor eterno, á vida eterna, pois iso, á vida imperecedereira, ou a planta verde, tanto a plantada como a pétrea, vennos a referir a iso, aparte de todas as outras cousas asociadas, como a idea de triunfo do loureiro, que tamén utilizaban os romanos. Non puxen ninguna... Puiden poñer algún sarcófago romano, verdade? Non me decatei, pero tamén ides a atopar as coroas de loureiro, non? Así que un símbolo que arrastramos dende a antigüidade clásica. E agora chegamos a miña favorita, da que viña eu a falar, xa quería falar dende o principio, que é esta, que é o sauce chorón, a Salix babilónica. Porque aquí hai un rollo montado un pouco extraño. A todo isto, non sei se vos falta algunha planta de árbores. A min está a faltar unha, que é o teixo. Barallat desaconsella o uso do teixo precisamente porque, primeiro, é verde escuro, pero é verde moi, moi oscuro. E segundo, porque é extremadamente tóxico, vale? Entonces, claro, isto a Barallat non lle gustaba. Ademais, como aquelas historias nas que aparece o teixo, pois involucran pois suicidios colectivos, non? Como que fan referencia á morte final drástico da vida, isto a Barallat non lle gustaba. Pero por exemplo, no sur de Francia, en aqueles lugares de influencia ou de ámbito celta, o teixo é unha árbore venerada que aparece en cemiterios. De feito, hai un sitio en Francia que se chama Saint-Jacques-de-Sif, Santiago dos Teixos, que no cemiterio ten teixos. Entón, digo, bueno, son teixos de moitos séculos, tampouco vamos facer que os quiten, non? Entón, o teixo é unha planta, unha árbore, que tamén poderíamos atopar nos cemiterios. Eu tiña por aí recollida unha referencia que estive buscando de onde a saquei, non sei de onde a saquei, que dicía que na descripción do Hades hai un camiño de teixos que leva ao Palacio de Perséfone. Pero despois, como eu non atopei de onde a saquei, e como atopei outra referencia ás árbores do Hades que non eran teixos, que eran álamos, chopos, pois dixen, pois non sei, igual o inventei. Non sei de onde saquei iso. Non sei de onde o saquei, pero bueno. E, por suposto, entre Barallat, entre as plantas,
apropiadas para plantar nun cemiterio está o asfódelos, vale? Ainda que os asfódelos non é que o vira eu en gran cantidade da arte funeraria e que eu seipa, non sei se estivo en algún momento plantado en algún cemiterio xardín, pero todas estas persoas que tiñan unha gran cultura e coñecían ben o mundo clásico, coñecían tamén a referencia ao prado de asfódelos e, por suposto, ao mencionar as especies vegetais que deben formar parte ou que simbólicamente poden formar parte dun cemiterio, non iban a esquecer os prados de Perséfone, non? Entonces, non os puxen aquí, pero que saibades que os prados de Perséfone de Asfódelos, a donde van a parar as almas dos heróis, pois tamén eran unha referencia para os botánicos de xardíns cemiteriais. Boas noites, María Levo. Di, moi boa noite. Outro día fomos ver un teixo no Cubi. Dixeron que xa non quedan nas Rías Baixas. Anda. Pois eu tiña nunha finca que me secou. Foi o único teixo que vin na miña vida, creo. Bueno, non, igual vin algúns outros, é verdade, pero o máis preto de min era ese, obviamente. Pois nada, hai que repoboar por allí, poñer plantas de teixos. Entón, bueno, chegamos ao sauce chorón, non? Entón, agora non lle gusta moito o sauce chorón porque ten un verde moi alegre, pero, sin embargo, por Europa adiante, o sauce chorón espallouse moitísimo, tivo moitísima fama e foi unha das árbores favoritas da efusividade romántica. Outra das razóns polas que a Baralat Felguera non lle gustaba exactamente o sauce chorón, porque decía que abusaran del moito os románticos. E ele era un señor moi racionalista, entonces aquela exaltación sentimental do romanticismo non lle parecía apropiada para a botánica funeraria. Pero eu, como son unha señora romántica, eu veño e digo vos que o sauce chorón é unha maravilla de árbol, que é moi bonito e que o galla houbera máis sauces choróns por aí. E é que, claro, o sauce chorón máis ou menos entra en Europa sobre 1707, bueno, poñamos principios do século XVIII, e ata 1737 Linneo non lle pon nome, non pasa por aí e di este vamos a chamarlle Salix babilónica. Vale, entón, xa dende o principio parece que o sauce chorón foi moi benvido para este tipo de imaxes de loito e de recordo. Aquí tedes, por exemplo, un anel de 1784, forma parte dun enxoval de xoiería de loito, e vedes unha urna que contería as cinzas ou restos do defunto baixo un sauce chorón. Vale. Por que se chama Salix babilónica? Bueno, aquí tamén tedes outro. Isto é xoiería de loito feita con pelo. E vedes que esta imaxe, novamente, da urna baixo o sauce chorón, non? Ou, polo menos, baixo unha especie de ramas así que colgan. Por que Linneo lle chamou Salix babilónica? Pois parece ser que na traducción bíblica do Salmo 137, Lutero entendeu que a palabra gará significaba sauce, Wein, en alemán. Esta interpretación estendeuse moitísimo entre os salmistas, foi moi ben acollida, e cando o sauce chorón, este Salix, chegou a Europa, os salmistas recoñecérono como aquela árbore a que fai referencia o Salmo 137, porque aí din, xunto aos ríos de Babilonia sentábámonos e chorábamos lembrando Sión. Dos sauces, dos gará, que hai no medio dela, colgábamos as nosas cítaras. Vale. Que pasa? Que máis tarde, bueno, coñeceuse que este Salix babilónica pois non era endémico de aí, non se daba aí, era unha especie totalmente allea a aquel sitio, e que aquelo
que era o garab, parece ser que era outra especie, que era Populus eufrática, ou álamo do Éufrates, vale? Eu hasta aí non sei moi ben, sei que hai esa confusión, sei que Linneo lle puxo Salix Babilónica en referencia a este salmo do 137, pero despois, no noso gozo nun pozo, non era. Pero aí quedou o nome, vale? Que pasa? Que, bueno, que tedes outra imaxe de xollería de Loito, novamente, unha urna, están gravadas as iniciais da persoa falecida e esta especie de sauce chorón. Que pasa? Pois que en 1821 morreu unha persoa que era moi famosa, que era Napoleón Bonaparte, e morre na illa de Santa Helena. E parece ser que a Napoleón, durante a súa reclusión, exilio en Santa Helena, gustaballe moito dar paseos, chegar a un sitio no que había unha fonte, había ali un banco, unha árbore, tamén de ramas colgantes. Ben? Entonces, Napoleón falece e o lugar no que escollen enterralo é precisamente naquel sitio que lle gustaba tanto, baixo aquela árbore. Parece ser que a árbore saltou polo aire nunha tormenta, caeu un raio e partiuna en anacos, e Madame Bertrand colleu eses anacos e plantou máis árbores, plantou esquexes ao redor da tumba de Napoleón. Esta sería unha vista da tumba de Napoleón na illa de Santa Helena. A xente dicía que era un sauce chorón, vale? Fíxose moi popular a imaxe da tumba de Napoleón baixo o sauce chorón, que veu a reforzar tamén aquela idea romántica tamén da urna baixo o sauce chorón. Que pasa? Pois que os Bertrand fan unha petición formal de que Napoleón volva a París, de que exhumen o cadáver e o soterren en París. Finalmente faise, agora mesmo non lembro cando foi, en 1840, non quero dar datas porque non me acordo do traslado de Napoleón, sinceramente. Pero parece ser que xunto co cadáver viaxa unha pola desta famosísima árbore. E chega a París e vai a por Deus, noso gozo no pozo novamente, porque a árbore que daba sombra á tumba de Napoleón non era un Salix Babilónica, senón que era, un momento, unha acacia vestita, que en alemán pasou a chamarse Napoleonsweide, sauce, o sea, sauce de Napoleón, pero nada que ver co Salix Babilónica. Aínda así, quedou a idea de que a tumba de Napoleón estaba á sombra dun sauce chorón. Aquí está a imaxe moi interesante porque a sombra de Napoleón visitando a súa tumba en Santa Helena. Como sabedes que ando co tema do dobre, pois chamoume bastante a atención este grabado, esta litografía, falemos propiamente. Entón, na cultura popular quedou esa idea de que o sauce chorón abrigaba o lugar de último descanso de Napoleón, pero nada que ver, porque era este Napoleonsweide ou acacia vestita. E, bueno, para que seipades, por exemplo, hai un libro, un tratado francés que se chama Le Nouveau Duhamel, no que se di que o ciprés foi moito tempo o adorno dos cemiterios, pero a súa sombra escura entre as sepulturas e as súas densas e duras follas de verde, aínda máis escuro, erguen soamente pensamentos depresivos e colocan a morte dende a súa máis fea face. O sauce chorón, coas súas follas colgantes, elevan unha imaxe de sentimento sobre a perda do defunto, como a escuridade da tumba. As súas claras e elegantes follas voan como un cabelo despeinado de graciosas ondas, unha escultura de loito sobre unha urna que fortalece os pensamentos calmantes e melancólicos. Este Nouveau Duhamel lévalle totalmente a contraria a Baralat, dos Pirineos para arriba, parece ser que o
O sauce chorón foi unha árbore moi ben acollida porque exaltaba ideas de calma. A todo isto, as especies de sauce non quero meter a pata, pero está a moura vella por aí, que sei eu que nos vai axudar a mellor un pouquiño. Non quero meter a pata, pero tanto o sauce chorón como outras especies do Salix teñen un composto do que se extrae o ácido acetil salicílico de Salix. Non é do sauce chorón do que se extrae, pero el tamén ten este composto, non? Entón, é unha árbore que efectivamente calma a dor e baixa a febre. E isto era coñecido dende antigo, non? Así que aí temos certa vinculación entre as súas propiedades, non? E despois o seu uso simbólico. E outra cousa que non din os tratadistas por ningún lado, pero que é así, e senón comprobádelo, facedeme caso, é que nun día de calor, se te pos á sombra dun sauce, o sauce non é chorón polas ramas que colgan. Todos os tratadistas din que é por iso, pero hai outra peculiaridade do sauce, é que exuda, cando fai calor, exuda un líquido amargo. Isto, se algún día, se nunca merendastes debaixo dun sauce chorón, pois xa vos digo eu que non o faigades, porque vos vais a ver a comida amarga, porque exuda iso. Entón, tamén é chorón por iso, vale? E, bueno, si, tamén hai referencias, pois a isto, teño por aquí referencias recollidas ao sauce chorón de Napoleón, que ao final non era sauce chorón. En fin. Todo isto para que ao final non fora, pero quedou na nosa memoria que era. Estas cousas pasan moito. En fin. Bueno, sí que tiña aquí a Edra de Palma. Isto é un monumento do patio de San Millán. O patio de San Millán está na Sacramental de San Xusto, en Madrid, se non lembro mal, pero hai unha cousa moi peculiar nesta tumba, a ver se vedes, porque a parte da palma e a parte da edra, hai aí unha flor, hai unha pequerrechiña que podería ser unha margarida, é unha flor esquematizada, ás veces simplemente pois non se pode recoñecer a especie porque igual non é unha especie, igual é un invento ou unha estilización dunha flor aleatoria que viu por aí o creador. Pero hai outra flor aí que eu non sei se é un acanto ou se é unha eguzquilore. A min pareceme case unha eguzquilore, moi estilizada. Podería ser ou non ser, pero chamou a atención, a verdade. E é que un dos problemas que tiven para facer o PowerPoint é, a parte de que eu non teño moitas fotos porque as perdín, poder recoñecer a través das fotos certas especies vegetais é un pouco complicado. E, además, a xente que vai sacar fotos nunca lle saca foto ao detalle que queres ver, pero, bueno, a ver que me di a moura vella. Os salgueiros teñen salicina que se transforma, entre outras cousas, en ácido acetil salicílico, aínda que, como dixeches, a orixe da aspirina está noutra erva. Exacto. Pero, bueno, hai esa idea de calmante, non? Entonces, sobre todo en Oriente hai máis referencias simbólicas ao salgueiro como calmante. Pero é unha coincidencia curiosa. Eu non sei, no chat, decídeme que vos parece, iso é un acanto, unha eguzquilore, un invento do artista. Claro, non sei de quen é o mausoleo, pero podería ser, E, bueno, chegamos a unha das máis agardadas ou menos agardadas, non o sei, que é a rosa. A rosa aparece por todos os sitios nos cemiterios. Aparece, a rosa prácticamente é, xa o dixen en moitos directos moitas outras veces, a rosa prácticamente é
a nosa flor de loto, é a flor de loto en Occidente, vale? A rosa simboliza tantas cousas que acaba por non simbolizar nada. Eu nunca lle tive un especial aprecio e agora empezo a collerlo porque é iso, que de tantas cousas que simboliza, acabou por non simbolizar nada e dá como pereza entrar entre a Rosaleda. Pero ten o seu aquel. Entonces, imos a ello. Vale, a ver se damos saído ou entrado. Esta, por exemplo, é o mosaico de San Víctor, que está en Milán. San Víctor foi un mártir do século, non sei exactamente o século, pero sei que no século IV, San Ambrosio de Milán, fixo unha cousa que cambiaría a maneira en que os cristiáns renden culto aos defuntos. E é que no século IV San Ambrosio intentou centralizar o culto en torno aos mártires e o culto en torno a San Víctor non na súa persoa, pero sí na súa igrexa, para controlar máis ou menos toda aquela economía de ofrendas que había e que se daba nos cemiterios cristiáns. Entón, aí comezou unha nova etapa para o cristianismo que ata aquel momento mantiña cultos precristiáns con respecto ás ofrendas aos defuntos e con respecto á memoria dos defuntos. Porque o cristianismo non era unha doutrina dogmática de rituais. Viña a reformar outras cousas. Entón, os primeiros cristiáns nin siquiera se preguntaron se aquel culto que a religión precristiana, iba a decir pagana, pero non me gusta pagana, a religión precristiá, a religión romana e a grega e a do norte de África e a egipcia, mantiñan cos defuntos e coa memoria dos ancestros, xa cando os ancestros, cando se esquecen xa os nomes propios, cando nos vamos xa moi atrás. Nunca se preguntaron se aquelo era axeitado ou non. Pero parece ser que a patrística, San Agustín, San Ambrosio, todos estes vían aquelas referencias ao culto precristián, non lles gustaba moito, pero é que ademais había todo un sistema clientelar ao redor das ofrendas e ao redor do culto ás tumbas dos mártires. E, por tanto, intentar centralizalos, normativizalos e controlalos foi un dos primeiros pasos para o establecemento dunha igrexa máis uniforme e dunha igrexa que xa intentaba afastarse dos cultos dos xenteis. Entón, non sei por que me metín neste farraco soterreo do primeiro cristianismo, pero o caso é que aquí temos un mosaico de San Víctor que non se ve moi ben, pero hai está dentro dunha coroa de loureiro, temos unhas espigas de trigo, que son unhas cousiñas así alongadas, douradas, que vedes aí na súa man, derriba da súa man dereita, e derriba da esquerda, pois, unhas cousas vermellas que son rosas. Porque no culto aos defuntos na religión romana, unha das ofrendas que se facían eran as rosas, nas rosalías, tamén as violetas, vale? Eran unhas festas que tiñan lugar en febreiro, as rosalías un pouco máis tarde, creo que en maio. E, bueno, pois consistían en poñer flores nas tumbas dos defuntos. Durante todo o ano dábanse banquetes no medio dos cemiterios, había triclinums e incluso cociñas para cociñar ali a comida que se ofrecía ao defunto, que logo disfrutaban a familia, amigos e clientes, persoas achegadas. Por tanto, case todas as festas romanas tiñan algunha referencia aos espíritos dos antigos, sinceramente. Non había datas sinaladas, pero as outras que non eran tan sinaladas tamén os tiñan presentes. Era como unha convivencia
máis continua no día a día na que temos nós, non? Entón, pois iso, a rosa que xa se ofrece aos defuntos dende antigo e tamén nestes mosaicos cristiáns a rosa tamén aparece porque non hai unha diferenciación para os primeiros cristiáns e, por suposto, despois a rosa que pasará a ser símbolo do silencio, da virxe, da pureza e do amor, porque tamén está vinculada a Venus, por suposto. Vaya chapa vos estou dando. Pero se hai que facer referencia ás rosas, primeiro vamos falar da tumba de Leiras Pulpeiro, que está no cemiterio antigo de Mondoñedo, creo que xa vos lo teño posto moitas veces, é unha das miñas tumbas favoritas, porque Leiras Pulpeiro ten un poema no que ven a dicir que cando el morra el quere que na súa tumba que non haxa nada salvo unha roseira de rosas vermellas. E, efectivamente, aí ten a roseira, o seu poema o Canón, e como monumento funerario é unha columna truncada, non? Que dentro do simbolismo do cemiterio pois, significa pois, iso, o fin da vida, a columna que se rompe, non? Que se québrase a vida. Un pouco, non é un dos símbolos que máis idea do trascendental teña para min, a verdade é que é un símbolo que se apoia moito na brevidade e no fin da vida, de todo chega a un fin. Pero, bueno, aí está, coas referencias ás rosas vermellas e, por suposto, no cemiterio de Pereiró, esta tumba máis que ultra conocida, que agora non me vai salir o nome porque pa que, donde a rapaza pois leva, aí a rapaza espreitada pola morte, pois leva no seu regazo un conxunto de flores, rosas, margaridas, eu diría que un crisantemo dalia e entre os pequenos ocos das flores aparecen miosotis, é dicir, non me olvide, non me esquezas, forget me not, ou vergiss mich nicht. Flores das que falaremos tamén máis tarde. Así que, bueno, aquí dúas referencias a rosas nos cemiterios galegos, aínda que hai moitísimas. Todas as lápidas, tamén as modernas e as máis modestas, teñen rosas. Eso, o significado pois, é ao do entrega de amor, pois, a pureza outras veces, moitas veces a feminidade aparece moi vinculada tamén con tumbas de mulleres, aunque non é exclusiva. De feito, aquí temos esta foto saqueina eu en Montjuïc, esta é un neno, non? Sobre a columna, esa pequena columna na que se apoia o defunto, medra unha roseira. Entón, sí que está moi vinculada ao feminino, pero non é exclusiva do feminino, tampouco é exclusiva dos infantes. A rosa é adecuada para todas as idades, todos os xéneros, todos os lugares. Por iso digo que ten tantos significados que acaba case por non ter significado. Des como non falar tamén das rosas de Heliogábalo. Bueno, Heliogábalo é un destes emperadores romanos que estaba un pouco pallá, ou iso din as malas linguas. Tampouco foi tan mal gobernante, pero puxeron no caldo nas crónicas. Entón, parece ser que un día deu un banquete tan quixo ser tan exuberante que mandou tirar pétalos de rosa sobre os invitados e algúns asfixiáronse, non? Entón, sentido non puramente funerario e trascendental, senón tamén literal, as rosas poden matar, non? Unha gran cantidad de pétalos de rosas poden matar. Pero antes de seguir aí, obviamente, hai que falar dun pequeno mito que é o de Adonis. Porque se contase que Adonis, amado de Afrodita, ten un culto peculiar, un culto en Siria, en Oriente, bastante peculiar e interesante. Entón, hai unha historia con Adonis que conta que ele é fillo de Mirra. Mirra ten unha relación incestuosa con seu pai e, cando se decata, pois dalle moita vergonza e escóndese no bosque, entón aparece Afrodita e converte aí en Mirra. E a mirra serían as vaguas, o sea, a resina da mirra son as vaguas desta outra mirra, non?
Pero claro, nese momento Mirra estaba embarazada, non? Entón, aos poucos meses, ábrese a corteza da árbore, a codia da árbore, e nace Adonis. E Adonis é tan guapo que Afrodita apiádase del e entregallo a Perséfone para que o coide. Cando Afrodita quere recuperar a Adonis, Perséfone tamén está apiadada del e non lle quere devolver. Entón, Zeus decide que Adonis vai a pasar 2/3 do ano con Afrodita e 1/3 con Perséfone. E aí é onde virían a explicar o ciclo da vegetación no ano. Non? Hai unha época, 2/3 do ano, no que todo está alegre e florecido, e outro tercio no que todo murcha porque Adonis ten que marchar con Perséfone e Afrodita está triste. E outra idea é que finalmente Adonis morre, a vida de Adonis trúncase, e hai dous mitos que o explican. Un é que Artemis mandalle un xabaril, non se sabe moi ben por qué, enfurecido, e Adonis morre por culpa do cocho bravo. Non, porque dixen xabaril, o outro día, René, dice, aquí non se dice xabaril, que se di cocho bravo, e é verdade, na Mariña decimos cocho bravo, así que teño que recuperarlo. Entón, Adonis morre, non? E a outra é que Ares, nun ataque de celos, porque era amante de Afrodita, pois persegue a Adonis e mata-o. Nesa carreira de Afrodita por intentar salvar a Adonis, a Afrodita clava unha espiña de roseira, que ata entón era branca, pero coa sangue da deusa volvese vermello. Vale? Esa sería tamén outro vínculo funerario da rosa, especialmente vinculado tamén ao culto de Adonis. Un culto moi interesante do que non me vou espallar máis porque, madre mía. Pero bueno, por exemplo, de amor a velha, onde me criei tamén é cocho bravo. Parece ser que as mulleres sirias celebraban unha festa fúnebre en primavera vencellada ao culto de Adonis, donde choraban a morte do deus para despois celebrar a súa resurrección. Que non vos sona isto de nada? É que ao final todas as religións son a mesma. Pero claro, eu estou falando de Afrodita e Adonis. Igual deberá falar máis ben de Astarte, Baal, porque Adonis parece ser que sería un equivalente grego do Baal fenicio, e iso lévanos a Isis e a Osiris, coa idea de morte e renacemento. Astarte ten que baixar a buscar, por certo, a Baal, ao inframundo, non? Entón, hai este vínculo exuberancia de vegetación, baixada aos infernos, volta e tal, bastante intrincado aquí, pero agora que falo de Isis, tiña que mencionar, xa que menciono a Rosa, un libro delicioso que é o Asno de Ouro de Apuleio. Apuleio era un iniciado nos segredos de Isis. Claro, nos agora lemos o Asno de Ouro, por min estende to que queiras neses tempos de amor a velha. Apuleio era un iniciado nos misterios de Isis. Nos agora lemos o Asno de Ouro e probablemente non nos decatamos de moitas cousas, pero se coñecéramos a Apuleio, viviramos naquela época e, ademais, tivéramos certa relación cos misterios de Isis, entenderíamos moito máis da obra. Caso de que, ao principio desta obra, pois, o Lucio, que é o protagonista, pois, convértese en asno porque convértese en burriño porque estaban xogando aí coas apócemas máxicas da señora da casa, quen lle suministra a apócema, el queríase converter en búho, vale, pero sale mal, non? A súa amante, que é unha das criadas da señora, pois equivócase de potingue e en vez de converterse en búho, convertese en burro. Entón, di ela, bueno, non pasa nada, porque isto ten fácil amaño, porque con que comas uns agromos de rosa ou uns pétalos de rosa, xa volves á túa forma normal.
Entón, ti aí dis, ui, aquí vais a liar algo, porque esta novela ten que durar máis capítulos, non se vai acabar así, non? Entón, efectivamente, non hai rosas dispoñibles naquel momento ata pola mañá. Xa está toda a casa pechada e tal, non poden sair ao xardín, bueno, polo que sexa. E pola noite xusto entran a roubar, vale? Entonces, claro, o burro pois intenta salvar a xente ou avisar e tal, acaba roubado tamén polos ladróns, apaleado de todo, non pode comer as rosas. Entón, ele intenta polo camiño, ve unhas rosas e intenta comer, e así todo o libro. Cada vez que ve rosas, ou non eran rosas porque se confundiu de flor, ou acaba apaleado, ou tal. Entón, ele xa desesperadísimo, ao final do libro, mirando á lúa, fai unha plegaria á lúa donde invoca a moitísimas deusas que teñen relación coa lúa. Artemis, Ceres, Perséfone, Diana, creo que non sei se menciona hasta a Hécate. Non, bueno, aí non me faga descanso. Lino onte, pero non me acordo de todas as que menciona. E ao final, el como entra como nun sopor, despois de tanto pregar, e aparecese unha deusa, que é a deusa Isis, vestida de estrelas, ademais, que é unha cousa maravillosa. E dille Isis, bueno, non pasa nada. A partir de agora vas a ser o meu servo, vas a dedicarte a min, ti simplemente tes que ir a procesión que se fai mañá en tal sitio e comer as rosas que leva o sumo sacerdote. Vale, entón, ela dille, non te preocupes que ninguén se vai espantar, porque eu farei que a xente se aparte, che abra camiño e que poidas comer das rosas. É un favor que che fago. Entón, serás o meu servo. E a Pulello así fai, non? Entón, parece que hai un vínculo bastante estreito entre Isis, a maxia e as rosas. Pero, claro, experta non son. Entón, esta é unha das cousas que a rosa significa tantas cousas e nada á vez, e de repente aparece aí, non? Como referencia ao culto de Isis. Entón, interesante. Xa me fun do tema funerario totalmente. Ou non, porque Isis é quen reconstrúe a Osiris, non? O sea que aquí hai un rollito que desentrañar, pero non vai ser para hoxe. Espero que vos gustara o rollo coa rosa, porque non vamos dar acabado, Vou beber outra vez. Boas noites, tais. Non pasa nada, perdón por ti que chegas tarde. Agora non repito, Agora non repito. Dicía Eco que a rosa, de tantos significados, casos perdeu todos, ou algo así. Sí, exactamente. Efectivamente, home, esquecíamos nombrar o nome da rosa de Eco, inspirado no romance da rosa medieval, un libro bonitísimo tamén, igual algún día fagolle un directo, no que a amada é simbolizada pola rosa. E o acto de conseguir os favores carnais da amada é precisamente o acto de coller a rosa, non? Esa idea de coller a flor. Moi interesante o simbolismo tamén nesa novela, nese romance. Ditais, está ben, xa o verei indiferido como merezo. Non pasa nada. Bueno, chegamos a unha das... Sí, directo do libro de Amor, chegamos a unha planta das máis esperadas, por min das máis odiadas, porque é outra, de verdad, que vai a lío coa Sempre Viva. A Sempre Viva, eu sei que agora estades pensando cal será a Sempre Viva. Bueno, algúns non, porque sois expertos en botánica, pero en etnobotánica, pero outros non tanto. Estades pensando, pero cal é a Sempre Viva? Cal é a Sempre Viva? Pois é unha flor que tivo un estreito vínculo funerario dende antigo, que se mantivo durante o século XIX, que se espallou por Europa como flor funeraria durante o século XIX, e que hoxe en día caeu totalmente en desuso, ninguén se lembra delas. E é o Helichrysum. Non puxen foto do Helichrysum,
creo. Non, teño este cadro que se chama de Toussaint, do século XIX, finais do século XIX, un cadro realista francés, donde a muller, que vedes aquí en primeiro plano, leva un tipo de licrisum e a que vai detrás leva un tipo de crisantemo. Vou vos compartir a imaxe, porque o helicrisum é unha planta que dá unhas flores amarelas. Estoume a referir concretamente porque hai varias especies e todo se mestura un pouco. É esta, o Helichrysum italicum. E tamén hai un Helichrysum orientale. Vale. As dúas son moi parecidas, dan esta flor amarela, e a idea simbólica, o simbolismo que hai detrás, é que é unha planta que efectivamente, como ditais, é expresión da eternidade. Por que? Porque cando está en floración, cando se secan as flores permanecen amarelas. Entonces, explicaba no tratado, explican outros tratadistas, que esta idea de que a flor, aínda cando xa non hai savia, cando xa se está secando, permaneza inalterable, transmite a idea de vida eterna no máis alá. Pois non só máis acá, cando hai savia na planta, senón tamén no máis alá, permanece. Esa é a idea. En francés chamase immortel. En alemán ten un nome moi pouco poético, Strohkraut ou algo así. A esta Helichrysum italicum utilizábase para aderezar algúns platos. De feito, parece que recorda bastante ao curry, eu non a coñezo, en persoa non a coñezo, quero dicir. A tal punto que en inglés chamase curry plant. Para min, as sempre vivas son outras, sempre teño que pensar de cales están a falar. É que a mí pasa o mesmo, para min a sempre viva é un tipo de arbusto. E outras plantas, non esta. Este Helichrysum, este Helichrysum non, hai Helichrysum ao que Dioscórides fai referencia, que lle chama tamén crisantemon, cris referente a ouro, a temon flor, é dicir, flor de ouro, en referencia á cor amarela. Ou tamén di que non se marchita, é dicir, amaranto. Di, con esta colócanse tamén as imaxes. Colócanse entre as roupas para que se preserve da couza. Arrastra os trombos de sangre, serve contra as mordeduras da serpe e provoca a menstruación. Parecen todos de acordo en que esta Helichrysum chrysanthemum é a Helichrysum italicum ou a oriental. Eu aí xa non me meto. Pero é a Helichrysum orientale a que se populariza no século XIX, entra por Marsella, en Francia, esténdese por toda a Europa, sobre todo na década dos 30. Que pasa? Que eu, preparando isto, atopei un estudio dunha tal Marzia Boy, que é un estudio sobre os pólenes da sábana santa, revisando aquele estudio que fixo Max Frey nos anos 70. E parece que esta Marzia di que o polen que se identificou como de anémona, en realidade é de outra planta, que é a pistache, e o que se identificou como ridolfina é a do Helichrysum. De feito, di que o polen máis abundante que hai na sábana santa é o Helichrysum, no 29, non sei que por cento. Paso vos o artigo, se queredes. E que hai de interesante niso? Pois que parece ser que nos bálsamos que se utilizaban na zona oriental, peninsular, Arábiga, Xerusalén, pobo xudío en xeral, o Helichrysum era un dos componentes principais. De feito, a min soame que esta planta se encontrou tamén en certas momias exipcias. Non quero mentir, porque isto dos bálsamos de momificación
é un mundo vastísimo, donde pasa moito isto, que un se identifican tal polen e despois outro, e despois non sei que, entón, así, pero parece que o licrisum foi moi utilizado na antigüidade neste tipo de preparacións para os defuntos. E, por suposto, pola súa durabilidade, por poder secar as flores e que estas flores permanezan con color, pois tamén foron moi apreciadas na floristería do século XIX e principios do século XX. O artigo de Marcia Boy chámase El significado etnocultural del empleo de plantas en rituales funerarios y sus posibles implicaciones en el caso de los pólenes de la sábana santa, por si vos interesa. Tería sentido sendo antiséptica? Pois sí. A ver, todas as plantas antisépticas e antibacterianas retrasan o proceso de putrefacción. Entón, sí. Romeros, loureiros, oliveira, helicrisum, é que todas. Entonces, hai moitísimos tipos de bálsamos con moitísimas mesturas diferentes, onde despois se engaden tamén as pois, como se chama? Goma arábiga, mirras, resinas de outro tipo. Entonces, non o podo explicar porque este mundo é impenetrable para mí. Entón, claro, este licrisum, chamado tamén crisantemo, según Dioscórides, pois non ten nada que ver co crisantemo que nos chega de Oriente. Vale, ten que ver o nome, ten que ver a referencia solar, pero nada máis. En Oriente é unha planta moi apreciada, xa sabedes que o trono do emperador de Xapón é o trono do crisantemo, unha planta da felicidade, da abundancia, da alegría, pero unha planta que tamén, dependendo das cores que se utilice, significa unha cousa ou outra. Entón, por exemplo, en Corea, o crisantemo blanco é un crisantemo de carácter funerario. O crisantemo amarelo pois, significa outra cousa, o vermello outra. E despois hai que incluir tamén todas ese tipo de plantas que chamamos crisantemo así vulgarmente, que non son crisantemo, e que nos veñen de América, tamén fermosísimas, que non as puxen porque non aparecen na arte funeraria, e circunscribirme só a iso. Do helicrisum teño unha imaxe nunha placa funeraria, pero non é aquí neste apartado. Así que vamos a pasar. Bueno, por certo, as pinturas que se fixeron no cemiterio do Concello de Oleiros, que vedes que hai esa flor non sei se é exactamente unha malva ou unha margarida, e atrás, pois, unha dalia, pero tamén hai un crisantemo por aí, a ver, identificar así as flores custame un pouco, pero, bueno, a referencia botánica está, non? O uso do crisantemo debe ser máis moderno do que se pensa. Sí, o crisantemo chega a Europa no século XIX, espállase rápido, e o vínculo funerario simplemente dase porque é a flor que florece agora, nesta época, non en primavera. Aunque, bueno, non sei, eu lembro, a miña avó era sempre rayada con que nunca lle floreaban cando tiña que ser. Ou lle floreaban un pouco antes, e xa estaba todo morcho, ou non estaban abondo abertas para a época de defuntos. Eu non sei se aí algún xenetista florista fixo algo, porque eu lembro de pequena que ela plantaba e todo iba ben. E duns anos para ou ela perdeu o tino ou non sei que pasou. Tamén meu pai este ano plantou, están aí as flores aí, que eu non sei se teremos ou non teremos. Estou aí un pouco non sin vivir. Sí, un pouco de tema persoal polo medio. Nunca ben. Ajá. Esta é unha planta, sobre todo, que aparece nos cemiterios de Portugal. Hai un tratado que se chama As flores de pedra, agora non recordo a autora, publicouse hai pouco,
E é como un catálogo de todas as especies botánicas que ela atopou nos cemiterios de Portugal, moi interesante. Entre elas, atopou esta, que é a saudade. A saudade é esta plantiña, que eu non teño por aquí apuntado o seu nome científico, porque non sei por qué. En inglés chámase Widowflower. Ai, Dios. Widowflower. Knautia drimea. Un tipo de Knautia. Widowflower. Parece ser que en Portugal chámase saudade e utilizouse moitísimo tamén no século XIX. Entón, aí vedes unha placa, Virleia do libro, pero bueno, citei, así que non pasa nada, donde vedes que hai 4 especies, bueno, 5 especies diferentes. Unha, comezando así no sentido das agullas do reloxe, a primeira eu diría que é Myosotis, é dicir, non me esquezas. A segunda é Ericrisum. Sei que non vos lo parece, pero o Ericrisum ten esta pinta nas reproduccións pétreas. A seguinte é esta Widowflower, ou saudade, e a seguinte é un lirio, non? Símbolo da pureza. Que queredes que vos explique do símbolo desta planta? Se xa a coñecemos porque é saudade. Di ela no libro que ás veces esta flor pode aparecer con outra flor que se chama perpetua para indicar saudade perpetua. É moi divertido porque é como unha construcción dunha frase literal. Unha escabiosa xiride no lirio. Vale. Unha escabiosa, pois non sei... A ver. Sí, é verdad, era a escabiosa, era esta. Eu en Galicia non coñezo esta, ela di que só é unha cousa portuguesa, non o sei, non, igual non sei se alguén o coñece nalgún outro cemiterio, pero xa sabedes, apuntades por se acaso. E despois esas follas que se ven, eu creo que non sei se serán, supoño que serán acanto, non falei dele, o acanto é unha das especies vegetais que máis forman parte do ornato tanto de cemiterios como de igrexas como de calquer tipo de arquitectura. O acanto é unha planta tan empregada que perdeu todo o seu simbolismo se algunha vez o tivo. Si que nas súas orixes, na orixe do capital corintio, contase aquilo de que Calímaco, o arquitecto Calímaco, inventou un capital corintio precisamente porque viu unha cesta que lle deixaran a unha nena na tumba con unhas ofrendas tapada cunha lousa e que o acanto, que é tan forte, erguera a cesta ou medraba ao redor da cesta dando esa forma como de capitel, non? Hai esa idea de orixe funeraria, non? No deseño do capitel do acanto, bueno, pois tomouse por especie ornamental e ten esa idea de forza tamén, de vitalidade, de forza. O sea que a mí isto dame mil de vela silvestre, pero non vou a saber se é ou é parecida. É que hai moitas parecidas. Eu estes tipos de flores tamén hai que ter cuidado. Bueno, outra flor que aparece nos cemiterios, tanto do outro lado do Atlántico como deste, que moitas veces pasa desapercibida, é a pasiflora. A pasiflora ou flor da paixón, hai moita xente que pensa que é a flor da paixón por motivos afrodisíacos, pero non, para nada, ten que ver coa paixón de Cristo, porque se utilizou ou utilizaban os misioneiros para predicar sobre Cristo, non? Entón, a forma da flor lembraba pois as 5 chagas, lembraba a cor do sangue e lembraba os 3 clavos da cruz. O sea que en ámbito funerario, aparte de que
é unha planta enredadeira e, polo tanto, tamén inclúe o simbolismo do abrazo eterno e da amizade, pois ven a significar por ela mesma Cristo, o sacrificio de Cristo e redención a través do sacrificio de Cristo, non? Teño que marchar descansar, di a Moura Bella. Remato de escoitar en diferido mañá. Boa noite. Boa noite, Moura Bella. Moitas gracias por estar. E, bueno, a veces vades ver a flor da paixón tamén vinculada a unha cruz. Entonces, en vez de poñer a Cristo, poñen a flor da paixón. Sería case como sinónimo de Cristo. O sea, aquí tedes esta. Chegamos á Papaver somníferum, unha pena que se nos vai a Moura Bella. Dios mío, como me estou estendendo. O que queda aquí. É que me emocionei eu coas plantas aburridas, moito. Vamos ao Papaver. Vamos ao Papaver, onde temos o Papaver por aquí apuntado, que eu teño os meus apuntes. Papaver somnífero. Bueno, esta planta é unha maravilla, unha cousa preciosa, maravillosa. Esta é un mausoleo dun cemiterio de Valencia. E vedes aí en detalle, vedes ao lado, polos lados, subindo pola arquitectura, unha especie de globiños. Eses globiños son Papaver, son os globiños, as capselas da Papaver somníferum, non? Cando a papoula perde as follas, hinchase, non? Empréñase de semente, e esa bola, se corta, sangra un látex, exuda un látex, que é co que se fai o opio. É moi popular, é unha das especies vegetais intrínsecamente vencelladas ao cemiterio, porque o opio é unha sustancia que causa sopor, calma a dor. E, por tanto, non só está vinculada á idea de sono eterno, lembrade que cemiterio, coimeterion, unha das etimoloxías populares, é a que di que significa dormitorio para o repouso eterno, polo tanto, este sopor calmo do opio viría a significar iso, pero tamén a idea de calmar a dor dos que quedan vivos. Vale? Pero claro, é que non é só un uso simbólico, é que no século XIX, que é sobre todo cando se pon de moda, cando ides a topar a Papaver nos cemiterios, na arte funeraria, sobre todo as bolas, non a flor, non a amapola en sí. O que ides ver é a cápsula donde están as sementes, da que se extrae a resina, vale? Entón, que pasa? Paracelso, no século XVI, cos seus discípulos, xa demostran naquel momento que a administración de grandes cantidades de opio é boa para as cirurxías, é dicir, que non pasa nada, que se pode administrar unha gran cantidade de opio para que o paciente non sinta nada e que sen maiores consecuencias, en principio. Entón, o opio convértese na medicina europea a partir de entón nun dos principales ingredientes de moitas mixturas. E, ademais, é un ingrediente de acceso privativo, é dicir, son as clases máis pudientes, as persoas de mellor posición social as que poden acceder a este tipo de mixturas. Tamén é verdade que os farmacéuticos da época, naquela primeira farmacia, naquela primeira iatroquímica, fan mixturas así, que se con ouro, que se con sulfuro de non sei que, ou lapislázuli de non sei canto, que encarecen as mixturas, pero que podemos dubidar da súa eficiencia. Dende mediados do século XVII, os holandeses que controlan
a ruta das especias ou teñen preeminencia na ruta das especias por mar, coas Indias orientais, utilizan como trueque o opio. Sabes que hai esta idea de que os europeos introduciron o opio en Asia? Non é así, non é tanto así. Xa se parece que hai demostracións de que xa se cultivaba e se coñecía allí, pero, bueno, a partir do século XVII sí que é verdad que con este comercio, con este trueque do opio, pois aumenta o consumo, a demanda e o consumo. Os consumidores de opio foron Richelieu, Colbert, Luís XIV, Goya, todo o mundo consumía opio, non só de medicina, senón en maneira recreativa. Vale? Como ata agora ditales. Pois sí. Entón, bueno, aquí pasan unha serie de cousas. O opio non se utiliza... O sea, o opio, sobre todo, utilízase en tintura, é dicir, en mestura alcohólica con outras cousas. E aí tedes, por exemplo, os láudanos. Son mesturas de opio que normalmente levaban azafrán, a de Paracelso creo que levaba, que era a original de Paracelso, levaba azafrán. Creo que clavo, que tamén é un analxésico, e non lembro agora que máis. Os láudanos foron moi empregados dende o século XVI ata o século XX, ata principios do século XX, aparte de todos os outros derivados do opio. Láudano, por exemplo, é famosísimo o cadro este de Dante Gabriel Rossetti, o cadro en honor á súa muller defunta, que precisamente morre con unha sobredosis de láudanos. Toma demasiado láudano. Entón, cousas interesantes que pasan neste século. No 1804, Boyle sintetiza a morfina, que lle chama ao primeiro Principium somniferum opii. É dicir, Morphium, en referencia a Morfeo, o deus do sono. Bueno, dos que forman parte do séquito de Hipnos, para ser máis exacto. En 1818, a morfina ingresa á materia médica, é dicir, acéptase como medicina. E a mediados do século, sobre 1850, invéntase a agulla hipodérmica. Fai un doutor que pretendía, pois, calmar as dores intensas da súa muller e calmounas de vez. Xa me entendedes, non? Entón, 1856 parece que se abre a primeira fábrica de agullas hipodérmicas, o sea, que a partir de mediados do século XIX non só temos os láudanos, que van a ser máis fácil acceso ás clases menos favorecidas, senón que ademais temos por aí xa a morfina, a inxección con hipodérmica. En 1898 xa chegase a diacetilmorfina, é dicir, a heroína. Que, curiosamente, críase que curaba a adicción á morfina. En fin, e, bueno, entón, consumidores de láudano e opiáceos, pois xa vos dixen, Richelieu, Colbert, Luís XIV, Goethe, Novalis, Goya, Keats, Cochrane, Shelley, Byron, Walter Scott, en fin, ledevos a historia xeral das drogas de Esgotado, que é un pedazo de libro enciclopédico sobre o tema. Hai cousas que ao mellor se lle poden discutir ou non estar de acordo con el, pero a verdade é que é un traballazo inxente sobre este tipo de sustancias, e quen non é moi docto na materia, pois venlle ben ese libro, así que recomendo. Pois, realmente a papoula é unha vella coñecida de Europa. É unha flor que está vinculada a Ceres, cando Hades rapta a Proserpina e a Perséfone, a leva ao inframundo, Ceres, Deméter,
deambula polo mundo desconsolada, chea de dor, e atopa consolo na papoula que medra entre o trigo. Son unha flor vinculada, non, ao cereal de Deméter. Por tanto, calmou as dores de Sanai, non? A angustia de Sanai un tempo. Pois aí temos outro vínculo, de que calma non só a dor física, tamén a psicolóxica, a emocional. E, por suposto, tamén adornaba a entrada á cova de Hipnos, o deus do sono. O deus do sono que moitas veces tamén aparece nos cemiterios, non? Por ser tamén irmán de Tánatos, Hipnos e Tánatos. E de aí ven a idea de que a papoula podía ser un dos componentes do quiqueón. O quiqueón era a bebida que tomaban os iniciados nos misterios eleusinos. Antes de entrar á cerimonia propia, bebían este quiqueón. Sabes a composición doutra bebida que tomaban nos pequenos misterios? Había como un período como de adaptación ou algo así. Primeiro había un período de preparación no que se consumía, crese que leite con menta e sementes de papoula. Entón, dice que o quiqueón que se tomaba debías ter este tipo de compostos e algo máis. Aí xa podemos entrar a especular se era o cornizó, que ten un composto de ácido, bueno, do que despois se sintetizaría o ácido lisérxico ou o que fora. Entón, a papoula está por aí metida. Bueno, parece que é unha flor que tamén está vinculada ao matrimonio e ás casadeiras, e ademais, se non lembro mal, non sei se é Ovidio, bueno, non quero meter a pata, pero hai un autor romano ou da Antigüidade Clásica que recomenda a moza nas nupcias, na súa noite de bodas, tomar un pouco de leite con papoula para calmar os nervios, non? O sea que hai certo vínculo tamén no ritual matrimonial. Está presente. Eleusinos de Eleusis. Os misterios de Eleusis. Entón, bueno, pois a papoula. E aquí tedes outra. Esta é unha lápida do cemiterio vello de Mondoñedo tamén. Un detalle. Entón, a flor, se a vedes así, diredes, eso unha papoula non é. Pero o que nos indica que é unha papoula son os globiños de semente. Vale? Ditais, miña pobre, xa que che vai doer, toma algo e déixate facer. Vale. No, bueno, pero tamén xa non é que sexa un déixate facer, que non todo o mundo era un bruto en Roma, na Antigüidade. Senón tamén, bueno, pois os nervios de que, cambias de casa, de familia, o Maru Moise non sabemos se o conoces moito, sabes? Eu estaría nerviosa. Xa só por iso tamén estaría nerviosa. De feito, o Ars Amandi de Ovidio igual lle temos que facer tamén un directo, porque o Ars Amandi de Ovidio os ínferes deberían lelo. Ou non, depende de como o tomen. Entón, bueno, por fin chegamos ao Non me esquezas, mi madre. Aquí fixen unha selección de plantas. O Non me esquezas ou Myosotis. Esta é unha planta bastante enigmática, porque o seu nome é este, Non me esquezas. Científico, Myosotis. Esta foto virlada de Phoenix Art, un mausoleo de... Non lembro agora se de Valencia ou de onde, bueno, non pasa nada, pero vedes que na cruz hai como unha guirnalda, non? Que abraza a cruz. Nesa guirnalda atópanse diferentes especies. Margaridas, Helichrysum, que xa as vimos, que son esas boliñas que vedes aí abaixo da cruz,
tedes que fiarvos de min, son boliñas de Helichrysum e o que teñen ao lado subindo son myosotis, son non me esquezas. Vense moi grandes, é verdade. Non parecen non me esquezas polo tamaño. Pero tampouco son pensamentos. Teñen ese centro moi peculiar que teñen os non me esquezas, non teño dúbidas. Isto é Helichrysum e myosotis. É que non son tan comuns, eu non as recordo así moi comuns, de velas moito. De feito, cando as vexo sempre me causa, digo, sí que son plantas funerarias, están na decoración funeraria, entran na simbólica, pero non son as máis frecuentes. De que houve unha febre do opio e da papaver increíble, e ademais deixase de utilizar a papaver xusto cando as guerras do opio, bueno, pues acaban co comercio do opio, todo decae, e tamén no século XX o problema da heroína e todo iso, pois, non fai que sexa de moi bo gusto, non? Empregar a papaver nas lápidas e na simbólica funeraria. Non só que se acaba o comercio, que se prohíben as drogas, sustancias deste tipo, senón que, ademais, cambiou radicalmente a maneira en que o pobo ve este tipo de sustancias. En medicina sigue se empregando o opio. De feito, en España, creo que hai as maiores plantacións de papaver somnífero de toda Europa, falámoslo aquí nun directo, de feito, e veñen persoas de outros lugares que se meten nos campos a sangrar as flores para levar o látex. Veñen a roubar o látex. Ás veces hai intoxicacións e problemas. Entonces, a farmacopea sigue utilizando e emprega moitísimo. Non ten esta visión tan negativa, pero sí que na cultura popular sí que a ten. Entón, é normal que simbólicamente se deixara de utilizar a papaver. Boas noites, Cris. Para min, os non me olvides son as myosotis, unha floriña azul fermosísima. Sí, son esas, son as myosotis. Entón, sobre todo, eu vina moi frecuentemente empregada en ámbito xermánico. Son extremadamente populares, tanto plantadas como na arte funeraria. Entón, por exemplo, tens aquí unha placa cerámica que virlei da galería online do Museo de Cultura Sepulcral de Cáceres e vedes que hai floriñas azuis con ese centro amarelo tan característico do myosotis. Non? E unhos anxelotes que levan tamén coroas de ramas verdes con myosotis. Vale? Entón, sobre todo en ámbito anglo-xermánico utilizouse moitísimo e tamén unha das plantas que indican, bueno, que se ten como para rememorar o xenocidio armenio de 1915, non? É a planta simbólica que viría a simbolizalo. Porque tamén esquecín que a papaver tamén ten esta referencia, non? A Primeira Guerra Mundial, as trincheiras da Primeira Guerra Mundial. Non? A idea está vinculada, non? A rememoración do soldado caído nesa guerra. Que pasa co myosotis? Eu nunca din coa orixe do nome. Chámase Vergiss mich nicht en alemán, é dicir, non me esquezas, forget me not en inglés, non me esquezas en galego ou myosotis, pero hai moitos mitos que explican a súa orixe. Sábese que hai unha cantata cun poema escrita no século XIX que ven a contar a historia dun neno que está recollendo flores con súa nai. Bueno, están no campo e o neno dicelle: mamá, déixame ir recoller flores, que eu xa son grande. Entón, a mamá entra o sono e despois desperta angustiada cos berros do neno porque o neno cae ao río. E o neno leva na súa man un buqué, un ramiño de non me esquezas.
Hai outra lenda que di que é un cabaleiro que está recollendo flores coa súa amada, parece que dicen que a orixe francesa, eu non din con ela. Algún día vou dar con este misterio do Myosotis. Estou segura que algún día vou desentrañar este segredo desta flor. Entón, hai outra lenda que di que é un cabaleiro coa súa armadura que está recollendo flores xunto coa súa amada, que se acaban de prometer amor eterno, e que esvara e cae no río, e como a armadura é tan pesada, ele non pode sair, entón o último que lle di, con esas flores na man, é non me esquezas. A Borsa Mourabella nos di algo en diferido. O gallá, o mellor ela si que deu co misterio. Eu non din. Eu coñezo esas dúas versións e despois está a típica versión de que cando Deus repartiu os nomes das plantas, esta era tan pequeniña que quedou de última e berraba a Deus, non me esquezas, non me esquezas. Entón, Deus puxolle, non me esquezas, porque Deus é un coñero. Na cultura popular, Deus e o demo son uns coñeros, sinceramente. O Myosotis é unha flor que hai que estar moi atento. Vos, cando vaiades a un cemiterio, bueno, estades sempre atentos, non? A ver que cousas vegetais pétreas vedes. Pero xa cando vedes un monumento así un pouco rechamante, onde hai flores, poñede o ollo, porque tan pequeniño, pode estar por aí escondido un Myosotis. Pero xa vos digo, moi extendido en ámbito anglo-xermánico, unha flor fermosísima, eu nunca a vira, ata que un día paseando por aquí, pois saímos a saudar á beira do camiño, dixen, ui, e isto? E era un Myosotis. Se fose así, o demo daríalle relevancia, xa que presuntamente están en guerra. Bueno, finalmente chegamos ao pensamento. O pensamento é unha flor tamén moi empregada en ámbito funerario. De feito, non a iba a poñer. Eu iba a deixar isto xa pechado no Myosotis. Iba a deixalo aí e acababa o directo. Pero rebeirando nas fotos, din con esta lápida que está no soportal de entrada á igrexa de Cangas de Foz. Non está de saber unha merda, pero fiadvos de min que aquí, encima desa cruz, hai un pensamento grabado. E é claramente un pensamento, non pode ser outra flor. Este é un pensamento. Pois conta a historia, Calio, veña. Entón, os pensamentos, en realidad, é unha hibridación. O pensamento que nós hoxe coñecemos, no que estamos a pensar, a pesar da redundancia, é un híbrido que se chama Viola tricolor hortensis. Vale, e aparece no 1839, ponse tamén moi de moda nese século. Bueno, todo é culpa do século XIX, sinceramente. Ata entón, o pensamento era pequeniño como as violetas. Por que unha violeta? Pero é unha viola tricolor. Vale? Ten 3 colores. Entón, no 1839, conséguense a primeira especie que xa é de cultivar de xardín, máis grande, e a partir de aí empezan a hibridalas e a xogar e a buscar máis cores. Pero a original é a viola tricolor. Cando Ophelia Hamlet di aquelo de teño pensamentos para o pensamento ou teño pensamento para o pensamento ou algo así, non se está a referir ao pensamento de hoxe. Está a referir á viola tricolor, á viola salvaxe, á brava, que é máis pequerrechiña, por exemplo. Que decir, simbolizan pois, o pensamento, o recordo dunha persoa, e que é literal. Por que? Pois non atopei exactamente por qué. Creo que hai un mito que di que foi un tiro errado de Cupido, foiselle a flecha onde non tiña que ir, pero iso non acaba de explicarme a simbólica. Pero sí que é verdade que a viola silvestre, pois a ribiniana, todas as violetas ofrecíanse, non, aos defuntos nas patrialia, nas festas de primavera dos romanos,
e senón tamén as rosas. Entón, violetas e rosas están ben selladas ao outro mundo, sí ou sí, e tamén a Venus. Venus ten esta cousa ambivalente. Pero as flores son ambivalentes como as cores. Sirven para unha cousa e para outra. As violarias e a rosalia, sí, exacto, esas. Entonces, bueno, claramente ámbito funerario, non? As violas son as primeiras flores que aparecen anunciando a primavera, ou as fódelos de Perséfone, por suposto, tamén, pero despois as violas e as últimas en florecer son as rosas, ou iso veñen a dicir os que explican as preferencias botánicas nestas festas. E despois hai outra flor tamén, que é o lirio dos vales, ou muguet, moi propio do ámbito anglosaxón. É curioso porque tamén teñen moita extensión en Francia, pero eu non sei, non vos podo dicir con exactitude se se usa na arte funeraria francesa, pero en ámbito anglosaxón e sobre todo americano, o lirio dos vales ven a representar a pureza, a rectitude, e eu creo que ten certo vínculo tamén coa muller casada e co matrimonio. Por exemplo, esta é unha tumba familiar que ten 3 muguet. Pero este chamase lirio dos vales, é o nome popular. Limuguet é lirio dos vales. Que queres que lle faga? Porque en galego é escribir. Pois aquí tedes outra, esta sí, creo que é unha Thomas and Rachel Long. Sí, é unha rapaciña, filla de Thomas e Rachel Long. Entón tamén está vinculada pois á inocencia, á infancia, un pouco como o outro xiride. Os lirios proveñen todos dos xirides. Vale. Pois non sabía, teño que apuntar. Iso. E ata aquí todo, porque despois teño por aquí, pois, non sei, unha foto de Todos os Santos, creo que a roubei de Europeana ou de onde, para que vexades a principios de século. Non, de Madrid Antiguo. Unha foto no cemiterio da Almudena, creo, en 1925, para que vexades a economía floral, aínda que non se distinguen moito as flores, hai clavéis, hai margaridas, hai crisantemos, por suposto. Esta era unha foto que tiña eu do cemiterio de Montjuic, que xa vos lo ensinei algunha vez, creo que nalgún outro programa, que me fixo moitísima gracia que a chumbeira se abrira paso. Non sei como chegou ali unha chumbeira, pero chegou e ali estaba. Unha cousa que dicía Baralat, que non vos lo dixo, por exemplo, que as árbores froiteiras están prohibidísimas nos cemiterios. Bueno, pues así. Esta porque creo que tiña, non se ve en detalle, dá igual. Dá igual. Esta era para investigar, xa investigarei, xa vos falarei dela. Así que creo que ata aquí. Si o de Montjuic é unha preciosidade de cemiterio, pero unha preciosidade de cemiterio, porque os columbarios teñen forma rochosa. Entón, ti estás ali e parece que estás nunha montaña, parece que é a montaña que se converteu en cemiterio, sabes? As referencias naturais, é moi orgánico como están feitos os pasillos, non? Entón, é moi bonito o cemiterio de Montjuic, un cemiterio puramente mediterráneo. Se ides a Barcelona, é un pouco coñazo chegar ata o cemiterio de Montjuic, pero chégase, é moi bonito, e tedes o Museo de Carrozas Fúnebres tamén ali, que merece moito a pena visitar. A mí gustoume moito máis que o da Almudena. As sacramentais de Madrid son bonitas. Pero, bueno, o cemiterio de Montjuic merece moitísimo a pena ir. E, bueno, ata aquí o que vos podía contar eu de botánica funeraria sen meterme en moito berenjenal. Que me metín abondo. Quedámonos no século XIX.
o século XVIII sería xa outro rollo, o XVII, o XVI, o XV. Non sei se tes preguntas, aportacións, se me quedou algunha planta. O cardo, por exemplo, tamén aparece algunha vez, tamén un pouco co mesmo significado co helicrisum. Quedarían os animaliños para outra volta, por exemplo. Ditais, por outra banda, unha cousa menos tal. Credes que o tema das flores fúnebres tamén ten en parte feito de que as flores eran máis en plan as máis consumibles e ou capitalistas? Non te entendo. Queres dicir que esta moda de ir a poñer flores é máis unha necesidade creada polo capitalismo? A isto te refires? Por resumir, pode que a parte da simboloxía sexa por tema económico? Non en sí. É dicir, na cuestión do emprego da papave como símbolo, home, claro que ten moito que ver coa economía global da época. No caso, non sei, non sei. Creo que ten máis que ver, no tocante á simboloxía, creo que ten que ver moito máis coa época en que florecen. E teñen lugar certas celebracións fúnebres, como no caso das Violaria e da Rosalía, tamén co emprego que se fai deles, no caso da papave, para calmar a dor, para inducir certo sono. A rosa e a violeta, claro que tamén se utilizan como calmantes, tópicos, en bálsamos fúnebres tamén se utilizan. No caso, por exemplo, do ciprés, do romero, loureiro, plantas aromáticas, sábese que se empregaban nos velorios, por exemplo, para espantar certos vechos, para camuflar olores. Principios do século XIX, finais do XIX, principios do XX, cando se inventa a fotografía, empezaba a facerse moitísimo retrato funerario, fotografía post-mortem, vaya, podedes ver que nos velorios os cadáveres estaban completamente cubertos de flores. No século XVI, no XVII, nos retratos funerarios, que ás veces as familias máis tal chamaban a un pintor que fora a retratar o moribundo no seu leito de morte, retrátanos tamén con coroas de flores. Retratos de monxas moribundas tamén con coroas de flores, moi propio do XVII e XVIII. A flor é unha constante no culto funerario. É unha constante. Ben, porque se emprega por motivos prácticos, de camuflar olores, espantar moscas. Ben, porque se emprega por motivos místicos, por razóns que se perden na noite dos tempos, é dicir, creo tamén que ás veces estamos buscándolle moitísimo significado ao emprego de tal ou tal planta e ao mellor nin sequera eles sabían exactamente por qué tiñan que utilizar esta flor e non a outra. En tanto que ao mellor eran costumes moi ancestrais, que non hai unha razón inmediata que poidan dar. Non é por atraparte, é unha pregunta xenuína. Si, tamén sería ambiental ou incluso sanitario. Claro. Despois, no tocante ao tema económico, non o vexo tanto na flor como nas ofrendas. Nas ofrendas, sí. Principalmente polo que contei antes, que se dan estes banquetes funerarios.
E danse non só no ritual de enterramento, senón tamén un ano despois, e tamén, pois, todas as veces que se quixera honrar a memoria do difunto ou que se considerara necesario, porque, eu que sei, pois, se a familia atravesaba un mal momento, pois a mellor era boa idea aplacar as almas dos ancestros e ofrecerlles un banquete. Non? Entón, os cemiterios romanos teñen un lugar moi cheo de vida e moi cheo de comida. Sí que hai unha rede clientelar entre as familias, sí que hai un trueco, un intercambio coas ofrendas. Sí que hai unha economía aí. De feito, unha das pasaxes que máis se mencionan sobre isto é a de Santa Mónica, mãe de San Agustín, en Milán precisamente, quería ir a visitar a tumba de do mártir San Víctor, e San Ambrosio prohibira levar ofrendas. Ela iba con un canastillo de pan e viño. Viño que ahogaban, porque os romanos tomaban o viño... Os gregos ahogaban o viño, os romanos non tanto, pero era costume ahogalo. E non lle deixaron entrar a Santa Mónica. Era, bueno, pois aceptou. Entón, o que se entende é que era unha práctica moi extendida na religión precristiana, que os cristianos nin siquiera cuestionaron. Nas ofrendas sí que hai un rollo económico. Por algo San Ambrosio quería concentrar o das ofrendas ás tumbas só no mártir en San Víctor, e controlar un pouco toda esa circulación. Aí sí. Díxese na Gazafella, a ver se me resolves tú unha dúbida. Nunha das últimas viaxes que fixen, visitamos varios cemiterios, Luxemburgo e Bélxica, e chamou a atención que todas as tumbas tiñan unhas caixiñas diminutas, ademais das clásicas flores. Nesas caixiñas había ramiñas. Sabes que son? Non, sen velos, agora non caio. Se velas agora non caio, verdade? De cemiterios de Luxemburgo e Bélxica. Vamos buscar. Verdade que non os teño moi controlados. Cemiterio Bélgica. Que sen velas, ao mellor vendoas, digo, bueno, é isto, ou non teño nin idea. Non van a aparecer cemiterios así que teñan o que me preguntas, verdade? Pois non. Pois non sei. Foto non tes, non? Se tes foto, mándama. E miramos, porque a min agora mesmo pois non me soa. Xa buscarei algunha das fotos, agarda. Esa sería como sementes, indabo. Despois hai outra cousa, decía Baladá, porque agora están falando moito das ofrendas, estáse a falar moito dos magostos, que se a castaña era o alimento dos defuntos, que se poñían como ofrenda, e ás veces buscamos de 3 pés ao gato, sinceramente, sobre por que a castaña. A castaña porque é o froito de temporada. Entón, aos defuntos gustalle comer o mesmo que comen os vivos. Entón, igual que nas antestéridas se abren as barricas de viño para que proben o novo viño, pois eu imagino pois, que a castaña, pois, xa que se empeza a probar e o froito da temporada, pois tamén é propio que o proben os ancestros, non? Eu ás veces creo que nos mareamos moitísimo buscando explicacións e témola diante dos ollos. E de feito di o Baladá no seu tratado que di que nesta época consúmense moito castañas e lentellas e dá a entender que se poderían ofrecer tamén aos defuntos. Pero que, bueno, que iso é mellor desbotalo porque o pueblo llano entende as cousas literal e non simbólicamente e entón como que é un rollo. Entonces, mellor flores. Pero sí que menciona o das castañas e as lentellas.
E mencionas non como alimento de antigo vencellado ao funerario, senón que alimento de temporada. Agora é o que se come e agora é o que se podería ofrecer. Non? É interesante esa visión tamén. Ai, tes unha pequena cabaciña. Sí. Teño unha cabaciña, un burriño e teño os huicholes que fixemos outro día que están aquí. Eh, É como as mazarocas de millo nesta época que se poñen aí, sobre todo nos petos de ánimas, só. Pois claro, agora, cando se recolle o millo, eu creo que en certa maneira vais ofrecendo o que vai saindo da colleita do ano, é como se tiveran que probalo ou darlles a primicia. Pode ser algo así. É que tería sentido as ofrendas a dar o que tes en abundancia, sí. E a verdade é que canto máis miras... A ver, eu agora, estes son apreciacións persoais, non profesionais. E a miña apreciación persoal dende hai un tempo, e agora que me metín a mirar o rollo do doble, jolín, se por exemplo desas metamorfosis, eu cando as lin, pues non pensaba nestas cousas. Pero agora volvendo a lelas, ou volvendo a elas de vez en cando, as metamorfosis, a maioría delas, pois son como a de Cipariso, non? Ou a de Mirra, ou a de Dafne, non? Os deuses apiádanse de alguén que o está a pasar mal, ou que está a ser perseguido, ou que morreu e alguén o ama moitísimo, entón convértese nunha árbore, nunha flor, nun árbol de esencia. Entón, en certa maneira, é como se o mundo estivera cheo da ánima de persoas que na moi remota antigüidade morreron e por algunha gracia dos deuses, porque naquela remota antigüidade perdida na noite dos tempos, os deuses concedían eses favores. Entón, vendo o mundo do teu redor a través do filtro das metamorfosis e destas lendas e desta idea dos romanos de non son as festas adicadas ex profeso aos defuntos, en todas as festas adicadas a esas almas que parece que habitan o mundo ao redor, pois non sei, dá a impresión como que houbera unha vida burbullante presente. Non sei xa exactamente onde quería chegar. Quero decir que ao final os espíritos están tan no día a día desas relixións e tan na orixe das cousas materiais do mundo que todo é espírito. Creo. Esta é unha apreciación miña persoal agora, este ano. Igual o ano que ven volvo nihilista materialista e digo vos que non, que nada disso. Pero sí que é verdade que tanto revisar un pouquiño estas religións antigas, estas cousas, pois acabas de verdad sentindo isto de que o mundo é un mundo de espíritos invisibles que nos rodean, de almas das que os deuses se apiadaron e siguen aquí con nós, non? Unha cousa bonitísima. E tes unha referencia bibliográfica interesante sobre as Violaria e Rosalía? Déixame pensar un momento. Vou mirar o Instagram mentras penso. Ao final, ti se decides que che toquen ou non. A ver, Instagram. Está todo. Ah! É que todas tiñan iso. Pois non sei que é. Porque eso parece buxo. E na tapiña que hai? Sabes que é o que está dibuixado? Parece buxo. Vou volo compartir.
Tranquila que non se van ver as nosas intimidades. É así. Eu pensei que era Mirto. Ou Mirto, pode ser Mirto tamén. Non distingo eu moi ben. Si, igual é máis ben Mirto que Abuxo. Si, tás razón. Ou Buxo, é que me parece máis Buxo que a flor de Mirto. Pois non sei, pois unha cousa que investigar, a ver por que ali deixan Mirto ou Buxo. Si, o mirto é unha planta que tamén se utiliza en ámbito funerario. Tamén coroaba as cabezas dos defuntos. Era intercambiable polo ciprés, se non lembro mal. A ver, igual solventamos agora o dilema. Ou igual non. Alberto. Mirto, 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 mirto. Mirtos. Mirtos, cimetière. Non, non vou encontrar agora mesmo a resposta. Pero atoparei e contareivolo. É que non había ninguén no cemiterio para preguntar. Eu a verdade é que nunca vin iso. En Alemania, polo menos, en Francia non teño constancia. En Bélxica e Luxemburgo escapan do meu ámbito de coñecemento. Pero, bueno, seguro que podo facer algunhas indagacións e igual xo respondo. Que non queden aí con intrigas, se chego á resposta, fago vos vídeo. Ai, non, que peche... Bueno, da igual. Volverei a abrir a canle por ver os vídeos outra vez. A ver, preguntábasme o das Violaria e a Rosalía. Eu referencias así, que che poida dar exactamente, non teño. Os fastos do vídeo, claro, sempre hai que ir ao original e despois hai que aparecen referenciados en tantos lados. E Violarias... Pero non sei, non teño así concreto, non che teño. Porque aquí das rosas... De onde copiei o das rosas? O da rosa no Grimal, pero no Grimal. Sí, no Grimal, pero no Grimal non fala das Rosalías. Pero despois pasoche un artigo, que agora non me acordo como se chama, pero antes atopei un artigo en referencia ao martirio de Santa Justa en Sevilla, en Hispalis, e a probable existencia de Rosalías ou dun culto con rosas vencellado a Adonis. Entonces, mándocho despois, que non sei onde o metín. Teño aí por aí. Pero estaba interesante. Porque a referencia que daba no artigo era o breviario de Évora. No breviario de Évora aparece unha descripción dos ritos. Sí, esa é a mellor referencia que teño que che poido dar, pero non che vai aclarar. O sea, non é algo así aclaratorio dun artigo que che explique de A a Z como eran. Iso sí que non o teño. Teño datos caóticos mesturados. Aparte de todo,
Que Mel sepa que sempre temos preguntas de que non nos aminoramos. Mel, eres menester necesaria, xa ti sabes. Mais un que lle dá Cristina Gazafello. Impresionante que ninguén fixeche o chiste do tratra. Verdad? Faltabas ti, estábamos agardando que fixeras ti o chiste. Bueno, hasta aquí foi todo. Realmente unha selección botánica extensa, pero nada, o sea, nada fora do común, creo eu. Non foi moi original, pero tamén é verdade que ás veces non hai que sempre buscar a originalidade, porque, por exemplo, no caso da rosa, é un mundo por descubrir. O Miosotis témolo aí tamén que hai que intentar descubrilo. Bueno, que non vos preocupedes, vale, que sei que dixen que desaparecía das redes e agora mesmo xa me estou empezando a arrepentir. O máis probable é que volva, pero que volva ao mellor polo Instagram e que as cousas extensas que publicaba no Facebook as publique no blog. En Twitch vamos seguir. En YouTube seguramente volverei a abrir os vídeos da canle, porque este quedoume tan... Este ten que estar aproveitado aí en YouTube, non vos parece? Entonces, nada, que non vos preocupedes que foi unha arrautada, algunha vez tiñame que dar. Isto é como cando un escritor lle dá por tirar os papeles, os apuntes, pois isto foi un pouco así. Pero non borrei nada, non se perdeu nada e eu por aquí sigo. Pero igual noutro rollo. Tamén estaba levando un ritmo un pouco caótico e empezo a necesitar poñer certa orde. Deume moi ben ata agora facer o que facía, pero agora non sei, sentindo un pouco diferente. Entón, semana que ven vai a ser intensa. A semana que ven temos o día 21, o luns 21, na Lobeira, un programa sobre o dobre. Por se non estabades no último directo, aproveito os que estabades aquí, podedes mandarlle audios á Lobeira contándolle historias que vos aconteceran ou que lles aconteceran a alguén da vosa familia ou círculo cercano sobre aparicións, ánimas e cousas que teñan que ver con Samaín. Eu, como vamos a falar do dobre, eu creo que sería moi interesante a cuestión de aparicións de ánimas. Vale, pero bueno, vos sentidevos libres de mandar o que irades. Podedes escribilo ou podedes mandalo por audio. O día 31 imos a facer o directo de bibliomancia, o xoves 31. Por suposto, vai haber xoves ás bravas. E claro, toca o último día de mes, entón hai que facer bibliomancia de novembro. Non vos parece? Non sei se queredes, é que non sei se queredes un xoves ás bravas con outra temática, ou só facemos bibliomancia, ou facemos o 30 bibliomancia e o 31 outra cousa. Non o sei. Eu agora mesmo estou eufórica e animada, apúntome a todo, porque eu, xa vos digo, dixen aquilo de voume das redes, pero é que a min isto gustame demasiado. Eu pasei toda a semana cunhas ganas de vir facer este directo que non o podedes nin imaginar. En serio. Aí xa dixen, Melody, vas volver a redes, querida. Entón, iso, moitas gracias por estar, espero que aprenderades algo, sinto non resolver estas dúbidas do final, sinto moito, verdad, que non, agora vou intrigada, agora necesito saber isto de Bélxica e de Luxemburgo. Ditais, creo que un día antes ou un día despois, pero o 31 é como moi forte. Pero vasme deixar, pero o 31 entonces quedamos sin nada especial. Bueno, xa pensarei este semana que ven. Vale, entón facemos bibliomancia o 30. Nada, que non vos preocupedes que si que volvo, polo menos para anunciar as cousas, para que non vos perdades. Despois, igual paso un pouco de comentar ou tal. Xa verei como vai a cousa. Sin presión. Entón, moitas gracias. Paseino moi ben, espero que o pasarades vos tamén moi ben.
Espero que se chegou alguén novo a esta canle que non se asustara moito e que a partir de agora visite os cemitérios con outros ollos, porque un dos obxectivos tamén deste directo era axudar un pouquiño a desvelar eses significados ocultos que ás veces aparecen pois nas lápidas, nos monumentos funerarios e en todo outro tipo de obxecto cultural vencellado ao mundo funerario. Pues, espero tervos axudado un pouquiño. Nada, vémonos en próximos directos. A ver, que me decís por aquí? Un gracias a ti de que se non dan esa fella. Nada, a ti por estar, que se non estades non ten sentido. Ditais, eu seguinte ata o infinito, pero hai días contundentes, sois. Sí, é verdad. Este vídeo queda por aquí, porque necesito ver a hora e media que me perdín. Sí, vai quedar en Twitch e eu vou no subir... Sí, vou no subir ao canal de YouTube para que quede aí en diferido. Dame pena que simplemente se perda. Así que vou no subir e vou no deixar... Sí, vou no deixar público. E ao final vou volver a abrir os vídeos. Están todos aí, que non os borrei nin nada, están en oculto. Entón, sí. Igual deixo pasar estas datas, deixo este vídeo aí, sí, en público, despois xa vexo como se vou abrindo aos poucos, se abro todo de golpe ou a ver como facemos. Así que nada. Vamos meter a musiquiña de saída e nada, pois sede vos ata o próximo directo e xa sabedes, mandademe suxerencias e cousas. Vémonos o luns na Lobeira. Thank you.